Creo que na actualidade, sobre todo quizás a raíz da pandemia, no? Se empeza a escoitar moito falar de ese boom da natureza, ese boom da xente buscando conectar ca natureza, xa sexa desde un punto de vista máis persoal, no sentido de atopar algo na natureza ou atopar na natureza algo de si mesmos, pero tamén desde un punto de vista, o que falábamos da cultura contemporánea, un pouco en todas as súas vertentes, no? Xa sexa no audiovisual, na escrita, nas correntes en redes sociais, na moda. Creo que hai un cambio significativo hacia, dicía, roteiros máis verdes, no sentido de que se busca sempre relacionar o que se fai ca natureza, xa sexa, por exemplo, na alimentación. Hai unha gran corrente de veganismo, de vegetarianismo, na cosmética búscase moito tamén os produtos que sean cruelty free, que estén libres de maltrato animal ou de maltrato da natureza. Creo que as persoas atendemos moitísimo máis a se os produtos son respetuosos co medio ambiente, porque ao final somos unha xeración, falo a xeración que pertenzo porque son da xeración Z, que desde pequenos se nos inculca moito, pese a todo o negacionismo que existe ou quizás a resposta tardía que hubo por parte da sociedade, que se nos inculca moito o coidar do medio ambiente, o ser responsables co medio ambiente, non deixar lixos tirados, coidar dos espazos naturais, e quizáis eso sumado a unha preocupación crecente por todo o que se nos ven enriba co tema do cambio climático, que non é pouco, pois dé lugar a eses correntes verdes en todos os eidos da cultura contemporánea, que se manifestan de moi distintas formas e que obviamente non nacen agora, porque hai artistas, creadores, empresas, institucións tamén moi relacionadas con todo este eido natural dende moito antes de que isto fora unha corrente, porque inevitablemente o ser unha corrente a día de hoxe pois tamén implica que é un mercado, non? Creo que hai unha correlación entre esa vertente mercantil e esa vertente quizáis máis espiritual ou persoal de buscar ese benestar na natureza ou ese cuidado da natureza e que nos complemente un pouco a nós como persoas. Creo que nun principio os conceptos de rural e urbano nacen como opostos. Quizáis se entendese así a orixe do que se conoce como otium, no? Que é un término que denominaba esas retiradas da vida social en comunidade da antigua Roma, cando se deixaba a vida pública activa para retirarse as casas que tuveran os retiros, valga a redundancia, que se mandaban construir tanto no campo como, sobre todo no campo, na busca desa paz, dese descanso do traxín da urbe, non? Pero é curioso que aquí en Galicia ocorra un tipo de otium á inversa, non? Porque sendo históricamente o asentamento da poboación o rural e non o urbano, realmente o que se facía eran incursións á cidade donde en vez de buscar esa paz que xa se tiña, se sobreentende que quizáis se tiña no rural, se busca un traxín, un balbordo, nova música, nova xente, novos lugares, literatura, sobre todo aquí en Galicia, non? E quizáis aquí ese concepto sexa distinto, e rural e urbano non se entendan
como opostos, bueno, si se entendan como opostos, pero como opostos que no medio se entretecen, ¿no? Sobre todo aquí en Galicia con ese tipo de asentamento tan propio que se chama rur urbano, ou cidades dormitorio, donde son núcleos de población urbanos, no sentido de que están máis poboados, máis concentrados que o colindante rural, digamos, que está máis disperso, pero que realmente a arquitectura de cidade dentro desos núcleos é moi limitada, non? Quizáis uns quilómetros máis alá se atope unha tipoloxía rural bastante máis inmediatamente do que se pode encontrar en calquera outra cidade, non? Entón, reflexionando sobre este tema, creo que aquí en Galicia se poden entender o rural e o urbano como dous opostos, pero que crean unhas tensións, que crean unha rede que se entretece, e unhas tensións que interactúan, que fan que estes conceptos interactúen entre sí, porque obviamente, e aquí menos, non hai unha liña clara, unha liña vermella que delimite o rural e o urbano. E aquí en Galicia, bueno, en todo o mundo en xeral, creo que é aí donde están nacendo propostas interesantes a nivel de estilos de vida ou propostas culturais, porque non é unha intersección, o que significa que non sufre os encorsetamentos que sufren os opostos. O meu proxecto, Estética Ruralis, xorde un pouco da observación da contorna na que eu me criei, non? Porque veño dunha zona rural, maioritariamente rural, inda que, como falamos antes, con núcleos de población urbanos, semiurbanos, rururbanos. Entón, xorde como unha especie de mirada crítica sobre todo ese imaginario que recollo dende que son pequena, é unha especie tamén de reconciliación ou de conciliación coa miña contorna, porque, bueno, moitas veces sempre a nosa ollada viaxa fora e o que está ao redor nosa, como é coñecido, pois obviámolo un pouco máis. O meu proxecto, tanto este proxecto que presentei agora ás residencias, nace un pouco da parte teórica de outro proxecto que foi o meu proxecto de fin de grao nos estudos de deseño de moda. Nese proxecto de fin de grao, presentei unha colección de 5 monos de traballo, non? Quixen escoller unha prenda que fora habitual ver, a típica funda de traballo azul, non? E quixen darlle unha volta no sentido de unificar tamén, quizáis, en unha prenda, funcionalidade e deseño, modernizar un pouco unha prenda que se presenta casi de un solo xeito, e a raíz de iso, investigar un pouco todos os conceptos opostos, como poden ser o rural e o urbano, a función e a beleza, o que se considera fino e o que se considera tosco, e a partir un pouco dese marco teórico foi onde xurdiu a idea para escribir este ensaio. Tamén quixen sacar un pouco o pensamento sobre o rural de esa, non quero dicir dese encasillamento, non, pero quizás traelo un pouco máis ao meu terreo, sin necesidade de entrar en fonduras filosóficas, non? Un pouco desde a miña experiencia persoal, non? Dende dende nacer en Galicia, pertencer a esta nova xeración non son nativa digital, non? Pero, todo isto que esta vaga de digitalización e redes sociais que entra, un pouco máis conectalo, por dicilo de alguna maneira, con todo o que está pasando un pouco a nivel global. Quizás facer como unha especie de constelación de pequenos sucesos en diversos campos que me parece que gardan moita relación e que, calquera persoa
xa sexa adolescente, xa sexa máis maior, calquera persona que interactúe cas redes sociais, pois ve no seu día a día, quizás non lle dá un segundo de reflexión ou a conecta con algo máis profundo por non estar en un eido académico, non? Quero dicir, todo isto creo que o que se ve en redes sociais e o que se ve, bueno, o contido que se xera, pese a non ter un marco teórico, quizáis é algo máis informal, máis coloquial, non hai que citalo con normas APA, pois tamén ten a súa relevancia, a súa sustancia e tamén manifesta moito do que está a pasar, moito dos cambios no pensamento. Creo que é importante conectar o pensamento co que pasa en redes sociais, co que pasa en TikTok, co que pasa en Instagram. Creo que é importante poñer exemplos porque parece que non teñen tanto valor se veñen de aí, se esa é a fonte da que proveñen, pero realmente son significativos porque é algo coloquial e informal, pero que todas manexamos. A nivel que falábamos de redes sociais, por exemplo, hai moitísimo activismo que se fai por redes sociais, todos conocemos a Greta Thunberg, todos sabemos o que é Fridays for Future, cando houve o movimento do Black Lives Matter tamén todo, hai un activismo moi forte por redes sociais que realmente é o co que máis interactuamos, quizáis máis que con un activismo presencial, digamos, a todos nos salen anuncios ou publicidades sobre wellness, terapias, yoga, novas cosméticos, alimentación. Estamos recibindo un pouco toda esa información a través desas canles e creo que é importante pararse a reflexionar sobre elas e ver como conecta ca nosa realidade. A miña realidade é esa, pois que pertenzo ao medio rural e interésame conectar o que pasa a nivel global co que eu vexo, co que eu vivín, co que vivo agora e co que vivín toda a miña vida, non? Quizáis por eso, porque proveño desa contorna rural, vexo as conexións con máis claridade. Creo que se está a dar un cambio no sistema de creación ou no proceso de creación e tamén no de produción, no sentido de que quizás se este desacoplando un pouco dese mecanismo que sempre exixe máis, que sempre demanda máis, que tamén desperdicia e realmente non necesita máis. Que quizáis ese sistema, ese modelo este moito máis asociado a un estilo de vida que se leva nas cidades, máis frenético, máis consumista, e se volva un pouco máis cara a un modelo sostenible, no sentido no que a vida no rural sempre foi sostible, autoconsumo, de usar o que se necesita e non máis, inda que se poda usar máis. Isto non é, inda que quizáis si sexa no pasado motivo de pobreza ou de unha pobreza que quizáis antes fora por necesidade, agora non ten que ver con que non se teñan os recursos, sino con que se usan os recursos dunha maneira máis consciente, máis sostible. Creo que a creación se está desentendendo desa mirada hexemónica do de fora sobre o noso e buscando reivindicar isto, xa sexa desde calquera país, non ten por que ser só desde Galicia, inda que aquí están pasando cosas moi interesantes, pero esa importancia que se lle dá á visión do creador, á comunidade que pertence, a dar unha voz a esa creación que se sale un pouco dos marcos do que se entendiu sempre porque tiña algo interesante que contar, non? E creo que a ese nivel se está volvendo hacia un propósito, hacia unha autenticidade que é hacia unha razón de ser, de comprar, de crear,
e que se valora moito eso, e que se está empezando a entender realmente todo o que hai detrás de un produto, neste caso unha prenda, toda a creación que hai detrás, e que a xente eso valora. Quizáis antes se pensaba que eso non interesaba, pero creo que a día de hoxe se demanda incluso. Creo que por unha banda a cultura contemporánea é moi autocrítica, pero creo que por outra hai tanta información, tantas opinións distintas e tantas que non teñen que ver ca túa experiencia, cos teus procesos, que a veces se pode confundir un pouco todo e crear como o monstro de Frankenstein, non? Un pouco recortado de aquí, un pouco recortado de alá, e que iso pode ser nocivo si nos limitamos solo a repetir eso sin buscarlle unha raíz que entronque co que nós vemos, creemos ou experimentamos. Creo que está ben, necesario abrirse a distintos puntos de vista, inda que non sean o propio, pero sempre intentando reflexionalo de xeito que o entendamos realmente, non no sentido de repetir un discurso, senón pensalo, inda que teñamos medo a non ser o suficientemente intelixentes ou a ter medo a non pronunciarnos en vez de pronunciarnos mal, e sempre buscar unha lucidez ou unha coherencia do que se fala, inda que haxa contradiccións, do que se pensa, unha coherencia cos valores de un mismo no sentido de bueno, tamén intentar coñecerse a un, non? De saber intentar buscar quen se é e estar seguro en quen se é, máis que en quen se proxecta ser. Dende sempre os creadores e artistas sempre buscaron a oportunidade de xuntarse entre eles, non? E buscar novas perspectivas ou compartir o seu traballo. É unha parte moi gratificante da creación, desde o meu punto de vista, o compartilo e poder crear en grupo, pareceme moi gratificante, moi poderoso tamén. Creo que este tipo de xuntanzas ou de residencias é algo que sempre se levou a cabo en distintas disciplinas, xa sexa grupos poéticos, como de deseño, incluso de moda. É algo que en certo modo ten un grado de xenerosidade, que exixe un certo grado de xenerosidade, e tamén de humildade no sentido de comprender a túa obra como ou o teu proxecto como algo ao que sempre se pode engadir algo máis, non? Ou buscar outro novo punto de vista, e creo que en ese sentido o convivir con outros creadores che axuda a formularte novas preguntas que quizáis non se che pasaban pola cabeza antes de comezar, non? Porque cando ti propós un proxecto, moitas veces parece que o tes moi claro e despois van xordindo novas preguntas e novas perspectivas, novas caras ocultas que non te habías plantexado, e iso nace de poder comentalos e enseñalos a outras persoas, e creo que iso é algo moi valioso. Sí, creo que é un parámetro positivo, non? Non quero dicir do ámbito cultural, pero quizáis deste caldo de cultivo que hai aquí, concretamente en Galicia, non? Que se levan a cabo este tipo de convivencias, de residencias, neste caso a residencia Mariñán, na que estou eu. Creo que é un síntoma positivo, é unha oportunidade que estou disfrutando moito, da que agradezco poder formar parte, porque creo que
prima que o proxecto sexa interesante ou que teña conexión ca persoa que o vai levar a cabo, prima sobre a experiencia ou os artigos publicados, que, bueno, ao final, desgraciadamente, suele quizáis ser algo que quita que moita xente poida lanzarse a ter este tipo de oportunidades, non? Porque non teñen ese algo previo que normalmente se exixe ou se pide para levar a cabo un proxecto de creación serio. E creo que é importante dar ese primeiro paso por onde empezar, polo menos para apoiar, dar esa oportunidade de saber que todos temos algo que dicir, se o dicimos desde a perspectiva propia, cas propias palabras, con honestidade.